Que ben que xa empeza a facer caloriña. Así dá gusto pasear. Xa estaba cansado de tanto frío. Vaia! E todas esas flores. Vaites, que morea! ¡Qué maravilla! ¡Vamos! Pero de onde sairían tantas? Poida que Tupa pasara toda a noite plantándoas. Así terá flores abondas para adornar a súa casa. Pero, Rafa, como as vai plantar Tupa? É imposible, se hai flores por todas partes. Igual foi Fante. Poida que teña unha máquina secreta que planta flores. Estaría ben. Unha máquina que planta flores? Non sei eu, pero imos preguntarlle. Hello, Fante. Hi, kids. Fante, fuches ti o que plantou todas esas flores no prado? Que sei eu? Non. Como ia plantar eu tantas flores? So many flowers. Eu pensei que igual tiñas unha máquina secreta para plantar flores. Pero se non a tes, haberá que inventala, non? A ver, como podería ser? Non, Rafa, non é posible plantar tantas flores. Pois entón quen foi? Non foi ninguén. Nobody. O que ocorre é que chegou a primavera. The spring. É a estación que ven despois do inverno. After the winter. Como dis que se chama? Primavera. Spring. Con ela volve a calor e as flores brotan no campo. Entón foi a natureza. Así é. That's it. Pois encántame a primavera. Polas flores tamén, pero sobre todo porque xa non vai frío. Mira, ali están Linda e Nina. Imos xogar con elas. Vale. Que fas? Estou buscando ideas para facer algo con flores de agasallo para a boiña Tupa. Estupendo! Poderíamos facerlle un ramo. Si, ben, eu estaba mirando en internet a ver se atopaba algo máis orixinal. Algo máis orixinal. Déixame pensar. Xa o teño. Podemos facerlle unha funda de flores para a cesta. Non. Unha alfombra voadora de flores. Non sei, eu pensara en algo así. Un colar de flores. Que vos parece? Genial! Está ben. Pero imos necesitar unhas cantas. ¡Jap! Tutu, colle flores brancas. Ti, Rafa, vermellas. Nina, deixa as bolboretas e imos coller flores amarelas. ¡Fantástico! ¡Lindísimo! ¡Estupendo! Tupa, mira que colar de flores tan bonito che fixemos. Pero que preciosidade. Moitas grazas, neno. A que é original? Claro que o é. Fixástelo entre todos. Pois, todos. Ai, que pulguiña tan preguiceira. Moitísimas grazas, rapaces. Así dá gusto empezar a primavera. Vou vos preparar unhas galletas con forma de flor como recompensa. Xa veredes que ricas e que bonitas. Grazas, Tupa! Galleta! Non sei eu se haberá galletas para ti, por non axudar aos teus compañeiros. Ben, ide xogar un intre e xa vos aviso cando as teña preparadas. Pasa, Rafa! Toma, Tutu, vai! Nina, non queres xogar connosco? Non. Ben, tío, perdes. Vai! Máis rápido, Rafa, esperta! Así que queres máis velocidade? Agora verás.
A ver se é verdade que estábamos quedando dormidos. Rapaces, xa están as galletas. Que ben cheiran. E teñen forma de flor. Veña, collede unha que como máis boas están e así acabadas de facer. Están riquísimos. Quen anda aí? Pero se non hai ninguén. Tupa, tupa. Tachán. Pero que fixeches cos meus xirasoles? Un colar de flores grandes. Un colar de flores grandes. Flores grandes, galletas grandes. Galletas grandes. Pero que cara tes, pulguiña. Anda, pasa, pero apura, que igual xa chas comeron todas. Sí, porque están boísimas. Tupa, por que non nos fas un colar de galletas? Paréceme que con Nina o colar non ia durar moito tempo posto no pescozo.